Galego para Peques. Suscríbete. Ola, rapazada, son a letra O. A ver como decides vos. O. Veña. O. Non escoito. A ver outra vez. O. Pero non tedes forza? A ver, máis forte. O. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra O. Primeiro, O maiúsculo. É moi sinxelo, só tedes que facer un círculo. Mirade. Xa temos un O maiúsculo. Agora imos co O minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno. Mirade, xa temos un O minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. ¡Oh! Moi ben! É un oso. Oso empeza e remata por O. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É unha ovella. Ovella empeza por O. Sabes algunha outra palabra que teña O? Outono, moi ben! Xa coñecedes a letra O.